é Galiza. Ámoa fervorosamente como pode amar un fillo á súa nai. Endexamais a traicionaría, aínda que se me concedesen séculos para vivir. Adóroa ata máis aló da miña morte. Se entende este tribunal que por este amor entrañable debe serme aplicada a pena de morte, recibireina como un sacrificio máis pola miña terra. Fixen canto puiden por Galiza e faría moito máis se poidera. Se non podo seguir traballando máis por ela, gustaríame morrer pola miña patria. Baixo a súa bandeira desexo ser enterrado. E este agarimo, permítaseme a única palabra galega no idioma que falei sempre, que lle teño a terra sagrada na que tiven a sorte de nacer, non me obriga a sentir ningún odio a España, a que por dereito pertenzo. Só combatín os seus erros e ás veces as súas crueldades políticas para coa miña Galiza idolatrada, máis nada. María Xosé Pérez. Hoxe quero cantar baixo un ceo distinto, onde respire ben, onde me sinta ben, e non penso calar, guíame o meu instinto. Quero sentirme ben, quero sentirme ben, quero sentirme ben. Quero sentirme ben, só quero sentirme ben, ou non penso volver. Queren verme fuxir e darme por vencida. Non veño a contentar, mas non penso calar. Palabras xordas son para persoas tan necias que non queren oír, que non saben oír, que non queren oír, non nos queren oír. Rompe o silencio que hai moito por facer e eu sigo loitando, alzando o meu berro, e en que quede sen voz non cesa o meu empeño. Mais ás veces canso, afunden os meus versos. De que serve falar cando ninguén dá creto? Pero sigo en pé, non me deixo vencer. Farta do ceo gris e do conflito absurdo dos que non queren comer nin deixan comer,
e fan que custe respirar. Neste ambiente envenenado abre esa fiestra que quero ver o mar. Quero respirar, e quero respirar un aire limpo que renove o meu ser. Todos os meus pasos sinalan co dedo, sen nada que perder, tampouco nada temo. Faga o que faga, todo se cuestiona. Eu sigo a camiñar, pois xa veño de volta. Basta de mentir, basta de mentir, basta de mentir, que non vos queda ben. Eu sou na guerrilleira, a guerrilleira das batallas perdidas, a que se resigna, a que se resigna, a que aprende a vivir a derrota. Eu sou a guerrilleira que perde, a que cai, a que ataca e non fere. Intento. Eu sou a guerrilleira cobarde, a que esconde o corazón na trincheira, sabe seguir, a que non sabe seguir, a que non sabe seguir, se non estique encantar, la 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 la. Eu sou o intento. Cando menos os esperes volvo a atacar, mala erva nunca se mata. Eu non penso deixarme vencer sen máis, mala erva nunca se mata. Cando menos os esperes volvo a atacar, mala erva nunca se mata. Eu non penso deixarme vencer sen máis, mala erva nunca se mata. Cando menos os esperes volvo a atacar, mala erva nunca se mata. Eu non penso deixarme vencer sen máis, mala erva nunca se mata.
Ben, moitas grazas a todos e a todas por estar aquí en este día de Galiza Mártir no Grove. Moi vos serán a todos e todas. Moitas grazas por esa intervención musical desta artista que nos trae hoxe aquí, M.J. Pérez, pois esas músicas, eses tons, esa alegría para este acto. Ben, queremos facer un acto pois emotivo, un acto pois un pouco especial en este ano, porque este ano é todo especial para ben e sobre todo tamén moito para mal, pero hai que ver as cousas boas e tolerar e soportar as menos boas. Eu son Eladio Outeiro, son o portavoz municipal do BNG aquí no Concello do Grove e queríamos decir que nós, os nacionalistas, levamos máis de 100 anos traballando pola nosa nación, coas nosas mans limpas, democráticamente, sendo perseguidos moitas veces e ás veces perdendo ante o poder e perdendo moitas cousas, pero tamén vencendo. E ese poder que se encarga de querer convencer aos cidadáns para que odien o oprimido e amen ao opresor, de que defendamos aos abusóns e ataquemos ás vítimas. Pero nós temos claro sempre que non nos confundirán, que sabemos perfectamente de que lado estamos. Nós estamos ao lado do noso povo e da nosa nación galega e de todos os povos do mundo que loitan pola liberdade, pola xustiza, por ser donos do seu presente e do seu futuro, por vivir libremente coa súa lingua, a súa cultura, os seus recursos naturais, a súa economía, a industria na súa terra. Ni máis ni menos que o que defendía Alexandre Bóveda e todas e todos que seguiron e seguen o seu exemplo aínda vivo. E hoxe aquí, desde o Grove, queremos reclamar a súa memoria, a del e a de todos os que desexamos vivir nunha Galiza plena. Un pobo de o Grove, laborioso e sufrido, que trata de vivir do mar, da industria e do turismo, sabendo que somos o Concello da Costa de Pontevedra que temos os aeroportos máis lonxe, o ferrocarril máis lonxe, o hospital máis lonxe, e ainda así competimos co resto para que os nosos produtos do mar, da nosa industria e do noso turismo sexan atractivos e creen riqueza. Un Concello continuamente discriminado e gobernado alternativamente polo PP e polo PSOE, que non deron solucionado os seus problemas e as súas carencias en equipamentos e en infraestructuras. Esta semana seguimos vendo como os servizos básicos esenciais nos son negados a consecuencia das políticas nefastas do PP, porque foi unha decisión política do PP ubicar o Hospital do Salnés onde está, na estrada Vilagarcía Pontevedra, deixando o Grove como estaba, dependendo do centro de Pontevedra, de Montecelo, a máis de 40 km de distancia. Porque foi unha decisión política do PP invertir en outro lado a partida orzamentaria do bipartito onde estaba o BNG para facer un novo centro de saúde en o Grove. E porque a política do PP segue sendo sacar recursos da sanidade pública para darllos á privada e deixarnos en servizos de calidade. E estas son as consecuencias. Centros obsoletos e colapsados, e persoal sanitario sobrecargado e desbordado. E iso aquí, nun concello netamente pagador e tributador, que ve que os seus impostos son investidos en outros lados, mentras nós temos os peores portos, os peores equipamentos sanitarios e sociais, as infraestructuras deportivas, educativas, culturais, peores de toda a comarca. E se algo se fai, é a conta dos nosos recursos. Por tanto, aquí pagamos polos nosos e polos de fora. Por iso, moitos sabemos que se aplicas o mesmo remedio e o problema non se resolve, hai que cambiar de medicamento. E esa será a solución aos problemas do Grove, os remedios que traerá o nacionalismo galego, como fixen outros moitos concellos onde os gobernos nacionalistas impulsaron e fixeron progresar as cidades e as vilas poñéndoas á vanguardia social e económica. Ánimo a todos e a todas. Quédanos moito traballo, pero o futuro está para quen loita por el. Avante Galiza
avante o Grove e avante o nacionalismo galego. Deixo-vos agora coa palabra, coa verba, dunha muller que hai pouco máis dun mes veu acompañada de outra a dar o mitin central que demos para as eleccións galegas. Polo tanto, é corresponsable de que o BNG no Grove gañara as últimas eleccións á Xunta de Galiza. Deixo-vos con Montse Prado. Pois moi boa tarde, amigos e amigas do Grove. Eu tamén quero agradecervos moi moito que esteades hoxe aquí neste acto de homenaxe a Galiza mártir. Acto para honrar as persoas perseguidas e asasinadas polo franquismo en Galiza. No ano 1941, a Irmandade Galega de Buenos Aires instituía o 17 de maio como o Día dos Mártires Galegos. Quixeron simbolizar na figura de Alexandre Bóveda, e ese fora o día que foi asesinado, a todos os homes e mulleres que foron asasinados, matados vilmente polo fascismo, pola súa militancia, polas súas ideas, por defender o país, a liberdade e a democracia. Polo tanto, acto de lembranza ás vítimas daquel terror de paseados, de violadas, de pistolas nocturnas e de sangre nas cunetas. Xentes de toda condición foron as perseguidas, moitas da Galiza humilde, da Galiza proletaria, masacrada nos cementerios, nas estradas, nas praias ou nas rías. E no BNG gústanos mirar para o futuro, pero non da desmemoria ou esquecemento, sino desde o que somos, e co orgullo do noso e dos nosos. Por eso, actos como este. Desde a reivindicación da nosa historia para non permitir a condena nin do esquecemento, nin da popularización e imposición do relato dos gañadores. Non podemos permitir o relato dunha Galiza sumisa, dependente e sin referentes propios, porque esa non é a nosa realidade. O nacionalismo é un proxecto histórico, é un proxecto con pasado e con porvir. Non é o nacionalismo galego unha ocurrencia de última hora, sino que está fundado en rexos alicerces de anos de historia. É un proxecto histórico, un proxecto de pasado e, insisto, de porvir. É un nacionalismo situado na esquerda, multiplicado nas loitas obreiras, de defensa da lingua, de defensa da cultura, nas mobilizacións a prol de defensa do territorio, dos servizos públicos, contra o espolio dos nosos recursos económicos e financeiros e fronte a todas as agresións. Esta é o elemento polo que temos que estar tan orgullosos. E estamos a vivir un momento histórico crucial que precisa de coraxe e claridade de ideas para facerlle fronte. A mesma coraxe e claridade de ideas que tiveron os que nos precederon, porque os que nos precederon tampouco o tiveron fácil. Nunca o ten fácil os que loitan para que Galiza teña recoñecemento político, o recoñecemento que nos corresponde como nación. E non o tiveron fácil nin os homes e mulleres que crearon as Irmandades da Fala no ano 1916, os que montaron o Partido Galeguista, Bóveda e Castelao, os compañeros e compañeiras que volveron a construir o nacionalismo ao final do franquismo, como Moncho Reboiras, e non o tiveron fácil, mais non tiraron a toalla. Cada unha destas xeracións que nos precederon traballaron desde a profunda convicción de que só confiando nas propias forzas, desde a autoorganización, era posible romper a dependencia de Galiza. E mantivéronse firmes na convicción de construir esa alternativa para Galiza, igual que temos que facer nós e igual que estamos a facer nós. Eu quero dicirvos, amigas e amigos, que temos retos moi importantes por diante. A empezar por confrontar as consecuencias desta nova crise motivado pola COVID-19 e a intención de aplicar
por parte do poder as mesmas recetas de sempre, as recetas do neoliberalismo, e que volvan a pagar a crise os mesmos de sempre. Temos o reto de enfrontar as lesivas políticas do Partido Popular e de Núñez Feixóo, que en este mes escaso, desde que foron as eleccións, xa vimos que non teñen intención de cambiar a súa folla de ruta. Vímolo claramente, como acaba de decir Eladio, na situación da sanidade pública en Galiza e aquí no Grove. Un médico donde tiña que haber 7. Non llo podemos consentir. Non podemos consentirlle que sigan degradando a sanidade pública. Con un profesional non pode prestar unha asistencia de calidade. Igual que non lle imos a permitir que sigan de brazos cruzados mentras siguen en risco os postos de traballo de Tennessee. Imos obligarlle a que se remanguen e que se poñan a dar unha solución para todos eses postos de traballo, porque ese é o que ten que facer un goberno do país. E, amigos e amigas, temos tamén que facer fronte ao proceso de recentralización, de españolización, fronte á corrupta e anacrónica monarquía dos Borbóns. E non nos imos a cansar de repetir que hai que xulgar os Borbóns por corruptos e por ladróns. Non nos imos cansar de repetilo. Resulta evidente que o máis incómodo para o poder central, o poder económico, financiero e mediático, o que máis lle molesta é o dereito a decidir dos povos, porque se os povos deciden, eles perden. E por eso esa negativa a recoñecer a nación galega, a nación catalana ou a nación vasca. Por eso temos que enfrontar este intento de eliminar a capacidade das nosas nacións e confrontar con determinación, porque esta recentralización impulsada polos partidos españois dos de dereita, máis os que se chaman de esquerda, é letal para o noso país, para a nosa economía, para a nosa lingua ou para a nosa cultura. Mais o reto máis importante o que nos temos que enfrontar, amigos e amigas, é a consolidar e agrandar a base militante e simpatizante do nacionalismo. Facer un BNG máis forte ao que se sumen máis e máis persoas que compartan con nós a necesidade de ter forzas políticas propias, o dereito que temos os galegos e galegas a poder decidir o noso futuro. Nos últimos meses, o BNG deu pasos moi importantes no ámbito electoral. Reforzamos a nosa presenza nos concellos, recuperamos a nosa presenza en Madrid da man da persoa que vai fechar este acto, do noso diputado Néstor Rego, que está facendo un traballo impresionante, magnífico, que está poñendo a Galiza no mapa, que está facendo que sintamos orgullo de pertenecer a unha nación que ten representantes desta altura. E demos un paso moi importante nas eleccións do pasado 12 de xullo, onde conseguimos triplicar o número de diputados, pasar de 6 a 19, convertirnos na primeira forza da oposición e unha auténtica alternativa ao Partido Popular. Eu quero hoxe desde aquí agradecervos aos veciños e veciñas do Grove que escollerades a papeleta do BNG e que fixerades que o BNG fora a lista máis votada no Grove. Moitísimas grazas por telo feito. E temos que usar esas pancas de estar nas institucións para facer máis e mellor traballo social, para organizar máis e mellor o pobo galego, para avanzar no camiño da soberanía, porque sin nacionalistas non hai nacionalismo, e sin nacionalismo non hai nación soberana, e ese ten que ser o noso obxectivo, unha nación soberana. E temos que enfrentar esos retos con firmeza, con pulso firme, con rumbo certo, con rebeldía, con mobilización e confianza en nós mesmos e confianza no pobo galego, como sempre fixo o nacionalismo. Compañeiros e compañeiras, queda máis que claro que o nacionalismo ven de lonxe e vai para lonxe, e por iso o mellor tributo que lle podemos facer aos que deron a vida por traballar por unha Galiza máis próspera e máis soberana é seguir o seu exemplo, reafirmar o noso compromiso con Galiza e cas súas maiorías sociais. A mellor homenaxe que lle podemos facer ás xeracións que nos precederon é traballar para que os soños
colectivos que compartimos con eles, de liberdade e soberanía, se fagan realidade. O nacionalismo leva feito unha gran viaxe, mas estou convencida de que o mellor aínda está por chegar. Estou moi convencida. Por eso, saúde e patria, compañeiros e compañeiras, viva o exemplo e a memoria da Galiza mártir, viva Galiza ceibe e popular. E deixo-vos outra vez ca magnífica interpretación de María Xosé. Bueno, o tema que vou cantar a continuación leva por nome A Peza Solta e precisamente un tema dedicado á memoria. Que fácil e sinxelo esquecer, tapándolle os ollos á memoria, sen pararnos un minuto a pensar se quedou algunha peza solta. Dixéronme que tiña que calar, se quería cantar vitoria, mas non sei canto poderei aguantar, porque isto que me canso, que me esgota. Que fácil e sinxelo esquecer, tapándolle os ollos á memoria, sen pararnos un minuto a pensar se quedou algunha peza solta. Que fácil e sinxelo é fuxir cando ven o vento e ven encontrar, e eu xa non sei se chorar ou rir, porque isto que me canso, que me esgota, e rompería os teus esquemas desta vez. Só fai falla que mo propoña. Que fácil e sinxelo esquecer, tapándolle os ollos á memoria, sen pararnos un minuto a pensar se quedou algunha peza solta que non pode encaixar, que non quere encaixar, que non podo encaixar, non consigo encaixar, que non podo encaixar, que non quere encaixar, que non pode encaixar e non consigo encaixar.
aire para respirar e falemos de imposibles. Cando xa non quede nada para dar e saibas o que perdiches. Lembra todo o que tivemos nas mans, todo aquilo que ardeu no silencio. Cando xa non quede nada para queimar, cando todo sexa inferno, xunta a tua man canda a min. Non falemos de imposibles, porque o que está por vivir ninguén por nos o decide. Cando os ríos leven a cor do metal e non haxa privilexios, cando xa non quede nada para dar e non haxa privilexios, lembra todo o que tivemos ao redor, todo aquilo que vendemos ao demo. Cando xa non quede nada pra loitar, defendamos o que temos. Xunta a tua man canda a min, que non falo de imposibles, porque o que está por vivir ninguén por nos o decide. Ninguén pregunta por nós, sopra aquilo que convén, que non nos dean a razón, só para intentar quedar ben. Nunca miraron por nós, negociaron co futuro. Erguete para dicirlo, podemos cambiar o rumbo. A final do acto, creo que a intervención musical foi moi acaída, cunhas letras moi combativas e unha música que acoplaba moi ben con esas letras. Ben, estamos na rúa Castelao, no cruce este separa o comezo da rúa Alexandre Bóveda, que ali é onde está o comezo da rúa onde está o monumento que hai aquí no Grove, a escultura dedicada a él, e a continuación irá o seguinte orador. Cantaremos o himno aquí para así tamén manter a distancia normativa e despois xa pasaremos a ofrenda floral. Ben, o próximo orador pois non é ni máis ni menos que o representante de Galiza en Madrid, que costou moito levalo ali e está superando todas as expectativas, defendéndonos, defendendo a
Por iso estamos tamén hoxe aquí, neste día, nesta celebración do Día da Galiza Mártir, coa mesma razón, a de levantar definitivamente esa lousa de silencio que coa que quixeron cubrir esa cruenta guerra sen frentes que no noso país deixou máis de 6.000 mortos e desaparecidos e unha sombra de dor e de sufrimento que aínda perdura e perdurará mentras non haxa reparación, mentras non haxa memoria e mentras non haxa xustiza. Estamos aquí tamén para descolonizar a memoria democrática da Galiza frente a esas versións interesadas que nos chegan de España e desa suposta esquerda española que a hora de verdade actúa e temos moitos elementos, moitas evidencias históricas para afirmalo, actúa de soporte do réxime como fixo na transición, como fixo, por exemplo, defendendo e apoiando unha Constitución española tamén coa monarquía que instaurou Franco e que supuxo que aínda hoxe teñamos que soportar eses Borbóns corruptos e ladróns que están na xefatura do Estado. Descolonizar a memoria para saber que a represión fascista no noso país foi exercida, isto é absolutamente verdade, sobre todos os demócratas, sobre todas as demócratas. Foron vítimas todas as persoas que entendían, que defendían unha idea e un mundo diferente, que defendían a democracia. Mais non é menos certo que tivo un albo preferente no nacionalismo, porque o nacionalismo representaba precisamente a antítese do que quería construir o fascismo españolista que se sublevou en xullo de 1936. Representaba non só outra maneira de concibir o mundo, senón tamén outro suxeito nacional. Representaba a Galiza. Reparade, por exemplo, que Alexandre Bóveda foi un dos poucos facciosos, como decían eles, xulgados, e xulgado nun tribunal militar. Por certo, anuncio aquí que unha vez máis o BNG levaremos de forma inmediata ao Congreso unha iniciativa para lograr que dunha vez por todas sexa anulado o xuízo sumarísimo de Bóveda. Porque que 45 anos após a morte do ditador aínda non os tea é un síntoma claro de como vivimos nun réxime post-franquista que de democrático ten bastante pouco. Decía que Bóveda foi un dos poucos xulgados nun tribunal militar. Por qué? Porque mesmo aí, no medio desa barbarie asasina, os fascistas recoñeceron implícitamente a Bóveda como dirixente da nación galega. Recoñecerono como comandante das forzas inimigas, non que era precisamente para él, e está neses documentos do xuízo sumarísimo a Bóveda. E precisamente Bóveda como tal se comportou. Eu quero traer aquí novamente as palabras que xa escoitamos que pronunciou diante do Tribunal Militar que o condenou a morte. A miña patria natural é Galiza, amo-a ferventemente. Xamais a traizoaría aínda que se me concedesen séculos para vivir. Adoro-a até máis alá da miña morte. Se entendo o tribunal que por este amor entrañável debe de me ser aplicada a pena de morte, recibireina como un sacrificio máis por ela. Fixen canto puiden por Galiza e máis faría se puidese. Se non podo, até gustaría de morrer pola miña patria. Baixa a súa bandeira, desexo ser enterrado. Se os sublevados fascistas querían pôr a proba a inteireza, a firmeza de ánimo, de conviccións de Bóveda, perderon claramente esa batalla. Porque é precisamente diante das dificultades cando se comproba de forma certeira a calidade humana e política das persoas. É nos momentos difíciles cando moito fraquexan, cando ceden, cando renuncian, cando se acomodan. Non foi o caso de Bóveda. No máis difícil dos momentos foi xustamente cando nos deixou toda unha lección de dignidade e de lealdade á súa, á nosa patria. Esta é a grande lección do mestre. Unha lección que temos de aprender, ensinar e divulgar. Temos de facer nosas cada día as palabras de Alexandre Bóveda e renderlle, como dicía Monse, o mellor dos tributos, construindo unha nova Galiza, a patria libre que Bóveda soñou e sementou.
E iso implica asumir compromiso no presente e para o futuro, especialmente o compromiso de continuar traballando para fortalecer e alargar o nacionalismo até facelo hexemónico no noso país, porque esa é a garantía tamén de conquistarmos máis cedo do que tarde unha Galiza soberana. Lembraba eu hai 3 días na homenaxe a Moncho Reboiras, mártir tamén da nosa liberdade, que neste último ano o nacionalismo avanzou en distintas frentes. A CIGA reafirmou a súa condición de primeira central no noso país, mantendo a súa posición mobilizadora e combativa e desde unha inequívoca perspectiva nacionalista e de clase. O BNG, lembraba tamén Monse, consolidou a súa posición municipal europea, recuperou a representación no Congreso e ven de dar un grande salto nas recentes eleccións galegas ao triplicar a representación e se situar como primeira forza da oposición en confrontación directa co Partido Popular. Mas, sobre todo, e isto é moi importante, o BNG colocouse como referencia inexcusável de todas as persoas que queren que as cousas comecen a mudar definitivamente no noso país, especialmente da mocidade. E este é un grande potencial mobilizador que nós temos que aproveitar para facer que o nacionalismo siga avanzando na sociedade galega. Mais tamén, porque é fundamental establecer e fortalecer estrutura de contrapoder galego e popular, hai que saber que, impulsada por militantes nacionalistas, a Galiza máis consciente de si propia foi dando pasos fundamentais en ámbitos decisivos como da comunicación, a lingua, a cultura ou a defensa dos nosos dereitos nacionais. E tamén é necesario seguir traballando neste ámbito. É preciso que o nacionalismo continúe fortalecendo todos os recursos que fagan que Galiza teña máis capacidade para pensar, para analizar e para actuar con criterio propio tamén en función dos propios intereses. En todo caso, na estela de persoas como Castelao, como Bóveda, como todos os mártires da nosa liberdade, demostramos este ano e demostrámoslo especialmente nestes últimos procesos electorais que aquí hai un pobo firme, un pobo digno, que non se resigna ao destino que escribiron para él e que non se resigna a seguir sendo maltratado e expoliado e que está disposto a se pôr en pé para reclamar cousas tan simples como poder vivir con orgullo no propio país e na propia lingua e cousas tan absolutamente necesarias e tan xustas como poder decidir de forma libre e de forma soberana o seu futuro. E sabemos que hai moito por facer aínda. Non esquecemos que o Partido Popular mantivo a maioría absoluta nas pasadas eleccións. Sabemos perfectamente que as principais forzas de ámbito estatal son, no seu conxunto, aínda hexemónicas electoralmente. Mais é precisamente esa hexemonía a que temos que disputar, a que ten que disputar o nacionalismo, facendo que as políticas nacionalistas teñan cada vez maior presenza, máis arroupe social, máis apoio electoral e cheguen a ser decisivas, cheguen a ser determinantes no noso país, precisamente porque queremos construir un país novo, un país diferente, un país xusto e un país libre. E sabemos que son os mesmos principios e a mesma coherencia soberanista que nos trouxe até aquí a que nos vai permitir que o nacionalismo continúe a avanzar. Porque hoxe o movemento nacionalista está nunha magnífica posición para que o seu traballo e a súa mensaxe irradie con máis intensidade ao conxunto da sociedade galega. Para iso é preciso manter a coherencia política, é preciso seguir afondando nesa idea de que o BNG é a casa común de todas as persoas que queren que Galiza sexa distinta, que acreditan na necesidade de que o noso país conte con forzas políticas propias que defendan os seus intereses por riba de todo. É preciso orientar o traballo e os esforzos a alargar a organización, a alargar o nacionalismo, a incorporar novas persoas, a fortalecelo en todos os ámbitos, a facer que cada vez teña máis capacidade de intervención social. En definitiva, é necesario traballar na expansión e no fortalecemento do movemento nacionalista para conseguir que
ese crecimento supoña tamén que teñamos a oportunidade de dar novos pasos e novos saltos nos próximos procesos electorais. Ese, desde logo, é a perspectiva coa que estamos traballando todos e todas as militantes do BNG. E sabemos que o momento en que estamos é complexo, é difícil, no medio dunha emerxencia sanitaria que aínda non pasou, dunha crise social e económica que o noso país xa viña sufrindo con grande intensidade, pero que se agrava aínda máis como consecuencia precisamente da emerxencia sanitaria, con políticas que non preludian que haxa un cambio de rumbo, nin por parte do goberno galego, nin por parte do goberno español, que teremos que pelexar todos os días para conseguir que esta nova crise non apaguemos unha vez máis os mesmos, os traballadores e traballadoras e os povos, pero con todo tamén sabemos que estes tempos complexos poden ser tamén e son tempos de esperanza. Son tempos de esperanza precisamente porque temos un pobo galego que non se resigna e que é capaz de levantarse. Son tempos, en todo caso, e hai que ser consciente diso, en que o españolismo actúa de maneira absolutamente aberta e desacomplexada. O mesmo fascismo que asasinou a Bóveda, que nunca se foi de todo, campa hoxe desacomplexadamente na rúa e nas institucións de España. Por fortuna, moitísimo menos aquí, na Galiza, no noso país, e creo que temos que estar orgullosos de que iso sexa así, porque iso tamén demostra que somos unha nación e que somos un pobo digno, que non somos unha provincia de España, senón que somos outra cousa que ten conciencia precisamente de onde quere chegar. Eses fascistas que, por exemplo, nos queren negar no Congreso a condición de diputado por nos comprometer alí públicamente a defender Galiza e a soberanía, ou os que denuncian a Ana Pontón por decir que os Borbóns son ladróns e corruptos. Pero eses fascistas que nos atacan precisamente porque saben que representamos a antítese do que eles defenden, non nos van nunca vencer. Representamos outra cousa, efectivamente. Frente a un Estado español decrépito, que nos marxina e que nos expolia, que nos nega como pobo, que quere acabar coa nosa lingua, cunha xustiza racionaria, cada día con máis pulsión centralizadora e cunha monarquía corrupta á frente, nós queremos unha Galiza dona dos seus recursos, que os aproveite para desenvolver todas as súas potencialidades e para crear benestar para o conxunto dos galegos e galegas, unha Galiza cunha lingua normalizada, unha Galiza democrática e que toma o seu futuro nas propias mans. Esa é a nosa proposta e nós témolo claro. Frente á monarquía española e corrupta, nós, República Galega Soberana. E se traballamos con decisión e con entusiasmo por estes obxectivos, máis cedo que tarde farémolo realidade e daremos cumprimento ás palabras que Castelao escribiu após coñecer o martirio de Bóveda. Moitas veces os mártires crean mundos que os heróis nin tan siquiera son capaces de concibir. E na miña terra cumprirase a vontade dos mártires. Bóveda terá de ser, nun mañá próximo ou distante, a bandeira da nosa redención. Que así sexa. Moito obrigado.
A continuación faremos a ofrenda no monumento a Alexandre Bóveda situado no cruce.